Chámome Eduardo Liste Carro. Fui un amigo personal de Isá Díaz Pardo. Admireino moitísimo porque era un home pequeniño, pero cunha sabiduría que parecía imposible que collera dentro daquel corpo. E fui a donde él, que me presentoume a él, o meu amigo, Martiño Noriega. E túvome falando de todos os libros que se editaran na edición do Xo Castro, que ele levaba, e tuve buscando ali, tuve unha tarde inteira con el, con eu que non son ninguén, na súa casa, ali en San Marcos, para buscando cousas que falaran de meu pai. E quen era o teu pai? Constante Liste Forján. E que lle pasou ao teu pai? Sacarono da cárcel de Santiago o 3 de outubro de 1936 e non sabemos onde o mataron. Polo tanto, eres un herdeiro da memoria. Indudablemente. E non se me quitará da memoria mentre a memoria me exista a min, seguirei pensando no mismo. E quen era Enrique Lister? Era meu tío, o terceiro irmán de meu pai, que era Eduardo e máis el, era o terceiro. Eu tuve un pouco tempo con el, non o conocín en persona hasta o ano 61 que fun a Praga, onde vivía el exilado político, e ali estuve 22 días con el. E despois vino máis veces xa en España cando eu, a partir do 77, por lá. Polo tanto, a túa relación con Isaac é pola memoria, sobre todo. Pola memoria e pola grandeza de persona que sendo tan menudo, tan pequeniño, tan floxo, tan débil, en cambio que fora tan inteligente e que se preocupara desas cousas de proteger aos débiles, aos pequenos, aos pobres. Para min é un tío inmenso. Defínemo con 2-3 palabras, nada máis. Pois eu diría esa, que non sei de onde a saquei, porque me parece mentira que nun corpo tan pequeno colla dentro un home tan grande. Creo que é todo o que podo decir de Isaac. Pois moitas gracias. Xa me gustaría saber máis cousas.